Que tal? Moi boa noite, un saúdo martes 21 de xullo, despois desta fin de semana de intensa festividade, as cousas seguen prácticamente por un camiño moi semellantes, porque aínda hoxe mesmo estamos tendo a verbena, mañá temos festa infantil, segue o programa das festas para empatar xa coas festas da Fraga, pero evidentemente de iso falaremos hoxe. Grazas por sintonizarnos, somos o informativo da televisión local e imos contarvos o que deron de si estes días e o que darán de si os que veñen. Benvidos e benvidas. Principiamos por o que ven. O que dicíamos, hoxe mesmo estamos tendo agora unha verbena na Praza do Carme, a través ademais de un recopilatorio que foi a historia da verbena con la Oca Banz, pero mañá temos o protagonismo dos nenos e nenas. Mañá é a tan agardada, tan celebrada festa infantil. As crianzas son sempre unha parte fundamental da ledicia, algarabía e diversión durante os festexos en honra a patroa. Abondou con ver a gran afluencia de público infantil nos coches eléctricos e nas barracas que durante a fin de semana ocuparon o centro urbano. Iso sí, queda aínda unha última actividade para os máis novos e que dende aí anos é un dos puntos fortes da programación lúdica dirixida ás crianzas. Falamos do Parque Infantil e que mañá mércores vai tomar a Avenida da Coruña e a Praza da América. Novamente, Galiocio será encargada de traer diferentes hinchables aptos tanto para os máis pequenos como para os nenos e nenas de máis idade, e onde as propostas de hinchables de seco van compartir protagonismo cos xogos de auga e os hinchables e tobogáns acuáticos, sen esquecer a popular festa da escuma como broche final. O Parque Infantil abre as súas portas ás 4:30 da tarde ata preto das 8 do serán, un amplo horario no que os máis pequenos van poder desfrutar de todas e cada unha das propostas lúdicas e gratuitas polas que este ano decidí apostar a Concellería de Cultura o abeiro das celebracións en honra a Virxe do Carme. Repasamos agora o que deron de si estes últimos días de festas, nos días máis intensos. Comezamos polas celebracións litúrxicas. A tradición, a fe, o fervor relixioso e o agarimo e respeto a Virxe do Carme volvían ser estes días ingredientes fundamentais da programación das festas patronais da nosa vila. Novamente tocaba que visitantes, veciños e veciñas, fosen ou non crentes, saísen á rúa coas súas mellores galas para render homenaxe á patroa nas distintas actividades litúrxicas ideadas para estas xornadas da man do equipo pastoral de Santa María das Pontes. Misas, procesións, homenaxes florais, música, integraron un cóctel que serviu non só para colocar a nosa patroa no lugar que merece, senón tamén para ategar de vida e emotividade ás rúas do municipio durante estes últimos días. O momento máis sobrecolledor da fin de semana chegaba na noite do sábado coa tradicional e multitudinaria procesión nocturna. Centos de veciños e veciñas deronse cita no percorrido que une a Praza do Carme coa igrexa parroquial e que cada ano realizan as imaxes do Carme e María Madalena porteadas por moitos dos seus devotos e devotas. A comitiva oficial da procesión estivo encabezada polo equipo pastoral e a Corporación Municipal, co alcalde Valentín González Formoso á fronte, todo un exemplo do profundo vencello entre a comunidade civil e a tradicional litúrxica local, e que contou un ano máis co acompañamento musical da Banda Cultural e Recreativa e a Banda de Gaitas da Escola Municipal, os que sumou a Coral das Pontes, da man de todo un clásico, a Salve Mariñeira, que volvía a soar na Praza do Hospital e que emocionou a veciños e visitantes.
Un dos momentos máis especiais e agardados da noite chegaba co imponente espectáculo piromusical que iluminou o ceo pontés e con música de Tanxugueiras ou a Banda da Loba. Tras deste alto no camiño, tocaba continuar percorrido ata a igrexa parroquial, onde as dúas imaxes pasaron a noite do sábado. Na mentras, durante a madrugada do domingo, un grupo duns 15 voluntarios, xunto coas concelleiras Luna Tenreiro, Elena López e Roberto Rivera, plantaron cara á xérida madrugada e tamén a falta de sono para dar vida un ano máis á alfombra floral que o domingo deu a benvida novamente á súa capela á patroa. Nesta edición, o artista Miguel Ledo Roca apostou por un deseño en serradura pintada, con hortensias, pedra e area, e con diferentes motivos florais e unha gran cruz presidindo o tapiz que preto das 10 da mañá xa estaba listo para a chegada da comitiva relixiosa. Con esta gran homenaxe artística arrancaba a xornada do domingo coa tradicional misa na igrexa parroquial que contou coa compaña da Coral das Pontes e que veu seguida da procesión de subida da Virxe, novamente escoltada polo equipo pastoral e o goberno municipal, os nenos e nenas que o domingo recibían a súa primeira comunión e a música da banda cultural e recreativa e do grupo tradicional Canabella que foron guiando o camiño ata a Praza do Carme. O programa litúrxico chegou onte a súa fin coa tradicional misa en honra a María Madalena na Praza do Carme, un acto máis íntimo e reducido que tamén incluiu unha pequena procesión da imaxe pola propia praza.
Iso sí, o equipo pastoral de Santa María das Pontes vai sumar o sábado día do Apóstolo un último acto como peche do calendario litúrxico destes días. Será da man da misa en honra a Santiago Apóstolo e que terá lugar na Praza do Carme o día 25 dende as 12 do mediodía. Unha convocatoria que se suma ás actividades incluídas nos festexos da Festa da Fraga e que desta vez sí pecharán a programación municipal das festas patronais das Pontes. Pois as misas comezaron denantes porque tiñamos a novena, pero o arranque oficial das festas foi co pregón que tiñamos o venres. Foi un pregón coral e foi un pregón moi emotivo con moitísima xente no que o deporte tomaba a palabra. O Deporte das Pontes da man como binomio abrían este ano as festas do Carme a protagonizar un pregón de novo coral e que traía a centos de persoas diante da Casa do Concello. Foi unha apertura oficial de festas moi emotiva, logo de que se puidese escoitar unha escolma de deportistas ponteses que volvían a amosar que o deporte condensa como poucos elementos a alma pontesa, o noso ser. O alcalde Valentín González Formoso non deixou pasar a ocasión de agradecer e felicitar a toda a xente que fai deporte no noso concello e reafirmar a aposta pública por este emblema dunha vila coñecida tamén polo seu deporte e polos seus deportistas. Nunha localidade na que o deporte non se reduce a competir, na que se celebra, comparte e vive como unha prolongación natural do noso carácter. Distintos deportistas de distintas disciplinas subiron ao estrado agradecendo a cidadanía e animándoos a que sigan apostando polo deporte e os deportistas do pobo. Noelia Fornos e Antonio Polo foron a voz de tantos e tantas que cada día volven a apostar pola constancia, a superación e o esforzo dun xeito tan xeneroso. Unha reivindicación desa identificación da identidade local a traverso da constancia, a superación e o traballo. Esa identidade da que exercen de embaixadores e desta vez foron voz. Os 12, e nomeadamente aqueles que colleron o micro, apostaban por encarnar un valor colectivo, porque o deporte é un ben público. Imos agora xa a falar de música e arrancamos con un dos pratos fortes deste ano, o concerto de Duncan Du. Foi no 8 de marzo, na rúa 8 de marzo, e foi xa o venres para abrir boca das actuacións musicais. Hoy podrás beber y lamentar, que ya no volverán sus alas a volar, esos ojos negros no los quiero ver llorar, ou en algún lugar de un gran país olvidaron construir. Son algúns deses versos que moitos e moitas teñen na súa memoria e que volvían entoar na noite do pasado venres, damando un dos acontecementos estrela do programa musical das festas patronais en honra a Virxe do Carme, o concerto 40 aniversario de Duncan Du. O seu responsable foi o carismático Mikel Erenchun, voz durante 4 décadas do grupo Donostiarra e que se encargou de abrir a impresionante programación musical que tivemos ao longo destes 4 días na nosa vila. Cunha rúa 8 de marzo totalmente ateigada de público de todas as idades e entregado ao cantante dende os primeiros acordes, o músico firmou un concerto que foi máis aló dunha actuación en directo para transformarse nunha emotiva homenaxe aos 40 anos de traxectoria dunha das formacións lexendarias da historia do pop rock nacional. Erenchun subiuse ao escenario pontés coa única premisa de reivindicar o inmenso legado do grupo que fundou a mediados dos 80, en este caso cunha banda impecable, formada polo guitarrista Rubén Caballero, o batería Igor Tellechea, Miquel Azpiroz aos teclados e Fernando Neira ao baixo, cos que ofreceu un minucioso percorrido por todos os discos de Duncan Du, dende aquel primeiro por tierras escocesas ata el duelo. Un concerto incluso accidentado no que o artista, malia ter un pequeno traspés, continuou con toda a súa profesionalidade animando ao público. O repertorio estivo deseñado para compracer tanto os amantes dos grandes himnos como aqueles que seguiron o grupo durante toda a súa historia, aínda que foron temas como Jardín de Rosas, Una calle de París ou 100 gaviotas os máis aclamados polo público. Café, tus besos después, una pieza lenta que algún día bailé, todo esto y mucho más en mi feudo personal. Corónate y serás tu ley particular. E que estes grandes temas seguen tan vivos como o primeiro día e foron a mellor das apostas para aprender a mecha de inicio de 4 intensos días de música de todos os estilos, do máis variopinta e por riba, apta para todas as xeracións.
E logo dun canto quedarían as clásicas verbenas, pero non só de verbenas vive o festeiro e a festeira, tivemos pasarrúas, tivemos ese vermut, tivemos actuacións musicais, repasamos tamén os eventos musicais destes pasados días. Un dos grandes atractivos que sempre é sinónimo de éxito é a programación musical das Festas do Carme. En tan só 4 xornadas no centro urbano puidemos desfrutar de música tradicional galega, as mellores orquestras do país en verbenas multitudinarias ou animadas sesións vermú cos éxitos do momento. É que a música non deixou de soar en ningún momento dende os animados pasarrúas a cargo de grupos como Canabella ou a Xóuxere ata as 4 verbenas con 7 grandes orquestras, 3 sesións vermú con outros tantos grupos ou o tradicional recital da Banda Cultural Recreativa das Pontes. Os encargados nas xornadas do sábado e do luns de poñer as primeiras notas ao día foron os grupos locais Canabella, Feroces da Galgueira, a Xóuxere e os Trevillas. Todos eles levaron o son das gaitas e pandeiretas polos puntos da vila, máis aló das rúas do centro urbano. Non podía faltar outra das tradicións, o concerto de media mañá do sábado da Banda Cultural e Recreativa das Pontes. Un recital que tivo como escenario a Praza da América e que volvía a contar cunha execución impecable por parte dos pupilos e pupilas do mestre Daniel Novopena. Un ano máis, a aposta polas sesións vermú volvía a ser un acerto. O cartel ideado dende o Departamento de Cultura para o sábado, o domingo e o luns ao mediodía volvía a unar pasodobles, ritmos latinos, temas do verán e tamén clásicos de outras décadas que deron lugar a sesións ata de tardeo con actuacións que incluso se alongaron ata a entrada tarde e da man de grupos como Anta, Pasión ou La Mecánica. Con la punta del pie, Teresa, la punta del pie. Con la punta del pie, Teresa, la punta del pie. Con la punta del pie, Teresa, la punta del pie. Con la punta del pie, Teresa, la
con la punta del pie, Teresa, la punta del pie, con la punta del pie, Teresa, la punta del pie. Esa chiquita salata y tiene el labio nacer y trae mi coda y sale, oye, bebiendo la punta del pie, tú ves. Con la punta del pie, Teresa, la punta del pie, con la punta del pie, Teresa, la punta del pie. Punta del pie, con la punta del pie, Teresa, la punta del pie. Y vamos con nuestra Pati, que no llega esta mujer, con todo su poderío y meneando hasta la punta del pie, ya tuve mujer. Con la punta del pie, Teresa, la punta del pie, con la punta del pie, Teresa, la punta del pie. Os presento al jefecito, Javier el gordito feliz, y ya veremos con qué locuras esa noche nos hará reír. Con la punta del pie, Teresa, la punta del pie, con la punta del pie, Teresa, la punta del pie. Pero se hai unhas convocatorias que sempre son todo un atractivo para veciños e visitantes e que deixan pequena a Praza do Carme, esas son as verbenas. De feito, o programa deste ano contou coas mellores orquestras de Galicia, como a Panorama, que presentou o venres o seu Time Tour nunha sesión non-stop de 3 horas de duración. A París de Noia, que amenizou a noite do domingo e a festa postmundial, os míticos satélites que cada ano teñen xa agardado unha noite para as Pontes na súa axenda, as cancións xa tradicionais dos players, os madrileños La Misión, que volvían a impresionarnos coa súa mestura de luces e coreografías, ou as orquestras Olympus, co seu espectáculo Más allá del Olimpo, e Origen, que onte pechaban este intenso programa. Y siento el viento, que pasa por tus manos, todo es distinto. Cuando te estoy mirando, no me comprendo. ¡Flota! Ando a tu ritmo, y entre no me celero. De primavera será donde te amo. Estamos juntos, no sé ni dónde estamos. Con este gran despregamento de ritmo, tradición e espectáculos de primeiro nivel, as Pontes despedían unhas festas do Carme inesquecibles, onde a música volvía a ser o motor de unión e ledicia compartida. Sen dúbida algunha, 4 xornadas que quedarán no recordo e que deixan o listón moi alto e demostran, unha vez máis, que o noso concello sabe celebrar e facer sentir o verdadeiro espírito das nosas festas. E onte tocaba outra dos auténticos alicientes destas festas. Dende hai décadas en As Pontes somos unha das 6 importantes da Romaría Internacional. Outra vez, bailes e música de todo o mundo na nosa vila.
O Pabillón Municipal da Fraga foi onte epicentro da cultura tradicional internacional da man dunha nova edición do Festival de Folclore. O evento é marcado na programación das festas en honra a Virxe do Carme. Lograban unha vez máis pendurar o cartel de cheo absoluto nunha xornada na que a música, a cor e a danza serviron para borrar fronteiras. Un festival que contou cun talento incomparable e onde cada un dos 5 grupos protagonistas foi deixando a súa marca sobre o escenario pontés, dando conta en especial do importante papel que teñen o folclore e a cultura como nexo de unión entre países. Como é habitual, a representación da nosa terra corría a cargo da banda da Escola de Gaitas Municipal das Pontes, baixo a dirección do mestre Román Romero, ademais duns veciños do máis coñecidos, o Grupo Alxibeira de Narón. Dúas formacións que deron conta dunha técnica impecable, dun dinamismo contaxioso e da riqueza dos bailes e da música tradicional galegas. A semade tamén tivemos a oportunidade de desfrutar do grupo Danzas de Villena, unha formación alacantina con 7 décadas de historia ás súas costas e que como peza estrela da súa actuación interpretou a Jota de Villena, unha composición de orixe íbera con toques árabes e que nacía no século XVII.
Dende outro lado do Atlántico tivemos a oportunidade de desfrutar da cor e do temperamento mexicano gracias ao grupo Estampas de Guadalajara, unha formación que anuou os sons tradicionais dos mariachis coa enerxía dos zapateaos e a vistosidade dos seus traxes regionais. La música une a los pueblos y los pueblos unen a mí. No todos tienen la suerte de nacer y de vivir. Todo aquel que cante y baile al infierno no ha de ir. ¿Para qué pelean tanto en tantas y tantas guerras? Si al fin y al cabo con todo un día se va a quedar la tierra. Decir una adivinanza y a ver quién me la adivina. Aquel que me la adivine es que el mariachi le fascina. ¿Qué quiere decir mariachi? ¿Quién me lo puede decir? Quiere decir día de fiesta en la lengua otomí. Viene del cielo y la canción viene del hombre, la alegría nace del suelo. Y mariachi tiene por nombre. Tamén dende América, neste caso do sur, chegaba o ballet chileno de Angol, unha formación que presentou unha proposta ategada de forza e expresividade e que transportou o público presente a terras andinas. Se van para no volver jamás, jamás a este pueblo tan querido. Estos muchachos se van para no volver jamás, jamás a este pueblo tan querido. De volta ao continente europeo, tocaba visitar Serbia, grazas ao grupo de danza e canto Sumadilla. A formación de Europa do Leste maravillou o público presente coa complexidade e velocidade das súas danzas, os seus precisos xiros e a riqueza do seu hipnótico canto coral.
Como non podía ser outro xeito, o festival se despedía cunha ovación unánime do pabillón, consolidándose un ano máis como un dos eventos máis concorridos, vistosos e multiculturais das festas patronais das Pontes. Este ano, fora de programa, subámonos outro festexo, o Mundial de Fútbol. España chegaba a final, España gañaba e facíao con as Pontes vivindo en comunidade, vivindo en armonía na Praza do Carme. A festa adiantouse. As Pontes tamén se sumou ás celebracións do Mundial de Fútbol dos Estados Unidos e que a paixón pola roja fíxose sentir nas súas rúas. Moitos e moitas foron os que ateigaron a Praza do Carme o domingo para seguir cada minuto do España-Arxentina nas pantallas das orquestras París de Noia e os satélites, nunha tarde de emoción, intensidade e moitos nervos. Dende os máis pequenos ata os veciños de máis idade e os turistas e visitantes viviron os 120 minutos deste duelo hispano-arxentino e, como é habitual, tirando de tópicos. Houbo quen protestou enérxicamente ante o gol anulado a Nico Williams, os que exixiron a expulsión de varios xogadores da albiceleste pola súa agresividade no terreo de xogo e os que criticaron máis dunha decisión arbitral do esloveno Vincic. Iso sí, todo isto desaparecía no minuto 106 da man de Ferran Torres, cando a Praza do Carme estouraba de ledicia co tanto do xogador valenciano e que abría o camiño á victoria do combinado de Luis de la Fuente. Coa subio final, todos os que quixeron vivir en comunidade este acontecemento deportivo histórico daban renda solta á festa. Tocaba cantar os himnos do Mundial e retrousos tan tópicos como Yo soy español, repartir apertas, soltar algunha que outra bagua de emoción e incluso houbo que non dubidou en gabear ata o escenario da París de Noia bandeira ás costas para festexar o triunfo. A estampa de centos de ponteses e pontesas celebrando unidos esta segunda estrela queda xa gravada nas súas retinas, como exemplo de que nas Pontes o fútbol corre polas súas veas e que paixón polo deporte, espírito festivo e respeto ás súas tradicións saben compartir o protagonismo. Somos españoles, ¿a qué queréis que os ganemos? Ferran Torres, Zubimendi, Juan García, Nico Williams y nuestro bailador Lamine Yamal. Lamine Yamal.
Foi todo por esta xornada, foi todo por hoxe, por este martes, mañá mércores. Mañá volvemos contarche a actualidade dende as noites na televisión local. Así que para mañá quedamos. Grazas, boa noite e bo descanso.